Que tal? Benvidos a un novo Maniotas. Imos a ver que nos traen esta semana os meus compañeiros. E a verdade é que tuvemos a sorte desta vez de que non me tocou ir a patinar con eles, nin argallaron nada por aí, nada extraño, nada raro, nin nada perigoso. Teño como sempre aquí ao meu lado a Conchi. Hola, Cris, que tal? Que tal? Todo ben, todo ben. E temos tamén a Adri con nós. Que tal, Adri? Moi ben, pero non te preocupes por non gravar, xa che tocará máis. Tú tranquila. Xa, a verdade é que volo recordo moito últimamente. Será por aventuras, que o pasache genial. Paseino ben, sí, pero bueno. Tú verás. Sorpresa, sorpresa. Non hai Aínda que queda, aínda queda. Non hai que precipitarse moito a seguir facendo deses experimentos. E aparte con auga podes facer de todo. Pero bueno, non digo nada máis. Que fixeches esta semana, Conchi? Que nos Pois, traes? Casi me dá unha hiperactividade, eh? Fun a un sitio donde non sabía que facer de tanto que había que facer, imagínate. Como sempre, maravilloso, paseino moi ben, moi ben, moi ben. E sempre me toca facer algo, a mí sí que me toca facer deporte. Bueno, yo estar ali xa te deixas levar. Casi me meto un chapuzón, porque facía un calor, ai, que E calor. tiñan piscina? No, pero sí, Vale. un charquito, pero xa che digo, estuve tan ocupada que non me deu nin tempo. Pero xa verás, xa verás. Vale. A Pois tope, ímolo eh? ver entonces, imos ver a reportaxe Veña, e despois xa comentámola. Vamos ya. Vamos alá, vamos verla. Xentiña, nesta ocasión imos petar nas portas do Club Deportivo La Purísima. Atletismo, fútbol, aunque mirade, a min estáme prestando ese charquiño aí pa tirarme aí á auguiña, salpica, chapotea, feliz en el agua. Vamos a ver se me abren esta porta. Ui, no, hai que ir facer deporte. Veña, que estamos en Maniotas, Martín. Caminito, venga, vamos, despois vamos a remollarnos. Ai. E que hai moito bule-bule, darémonos remexido por todo isto. Mira, atletismo aquí, ali outro grupo, fútbol. Pio, non damos feito, eh? Bueno, vamos intentalo. Bueno, imos ca ficha deportiva, nombre, Vale. Marcos Gutiérrez. Especialidad, 60 y 500, o sea, soy medio fondista. Ai, por aquí, Noel Rodríguez, especialidad 60 y 500 también. Nombre Irene, especialidad 1000 y 2000, o sea, fondista. Nombre Estela, especialidad marcha y longitud. E agora estades entrenando unha carreira, ou como é, velocidade? Sí, velocidad, 60. 60. Mira, eu darei feito 60, ese tramo. Seguramente, porque de hecho non es ni 60, es menos que 20 metros, yo creo. Así que feito pode facelo calquera. Sí, vou intentar, pero vos, eu vexo vos que vos preparades para a salida. Como facedes? Cal é a postura? Hai dous posturas. A ver, explícanos, tomade notas en Maniotas. Hai dous formas. A de arriba, debes colocar o teu pé, a túa mao boa, pois el pé contrario adiante. E o pé coa mano dominante atrás. Logo, a túa mano dominante alante, contrario de o pé adelantado e Clarísimo. a mao atrás. Xa me perdín. Mira, imagina. Oh my God. Tengo una cosa para ayudar para correr mucho. O sea, mira, te pones así y dices en tu cabeza rápidamente: "Soy Rashi McQueen, soy Rashi McQueen". Y pues va, Rashi McQueen, ¡cochao! Como monitor aquí está lo pasando pipa, eh? Moi ben, a verdad que sí. Que gusto de grupo. Sí, dá pa moito. Moitísima energía, moitísima alegría e, bueno, a verdad que dá un gusto moi grande estar entrenando con eles. A min pásaseme o tempo enseguida. Porque a parte de técnica é isto, non? A diversión, Sí, que desconecten das clases. Ten que estar totalmente o tema de diversión lúdico, ten que estar totalmente presente. Sí que traballan moito, sí que é verdad. Sí, que me enseñaron moi ben, eh, non viche? E de feito, a prova é que si están aquí é porque les gusta, se non xa empezan que si podo quedarme na casa, que tal, pero eles casi sempre teño un grupo moi Porque que amplio. idades teñen? Estos teñen 9 10 anos, son de categoría Living. E compiten, teñen as súas competicións ao Sí, ano. teñen competición, de feito o Marcos é campeón galego de 60 e de 500, o que che estuvo comentando Barallando na e salida. comentando. Bueno, por eso corren tan ben, claro, foi por eso. Que tal estades vos aquí? Bien. Mira, vamos facer unha ficha deportiva. Decidesme nombre e especialidade, vale? Empezo por aquí. Antía Vázquez. Especialidade? Cross. Aitana González y cross. Carla Patiño y 60 o distancias cortas. E ahora que estades facendo aquí? Vallas, entramos. Valla, oi, tenes que saltar valla, valla. Sí. Sí? E que tal se vos dá? Bastante bien. E que tal o pasades? Porque vexo que, a ver, a nivel deportivo exíxevos aquí moito. Sí, pero que es divertido. Sí, exige, pero es divertido, Vidal. E por que gusta tanto estas modalidades que escolledes, neste caso o atletismo? Porque siempre el deporte pues despeja el cuerpo y la mente y pues te ayuda a levar mellor os libros que nos exigen no cole, verdad? Que non era pa tanto, señores profes. Bueno, que eles non teñen culpa. E a ti, que é o que máis che gusta tamén? Por que te apuntas ao atletismo e decides vir dalo todo aquí? Por mis amigos y por pasármelo bien. Vidal, que alegría e que sorpresa atoparte aquí. Bueno, pues ya llevo unos cuantos años. Ai, ¿eh? para min eres personaxe que te poría xa de portada en moitos xornais aquí a nivel deportivo en Ourense. Atoparte aquí é un placer. Muchas gracias. Pues Porque nada. poden gozar os nenos e as nenas de ti, Bueno, moito. Yo creo que se lo pasan bien, por lo menos, sí. Venimos a pasarlo bien, a aprender un poquito y a competir. Que É o que también. iba a decir, a aprendizaxe ten que ser bestial. Sí, a ver, en estas categorías que son las escuelas de formación un poquito, pues intentamos tocar todas las disciplinas, pasarlo bien, jugar y divertirnos. Luego ya más adelante, si quieren seguir, pues ya nos lo tomamos un poquito más en serio. E cando veñen da escola, que deixen xa os libros, desconectan, aquí é un abanico. Aquí es para desconectar, reírnos, desahogar un poquillo y sudar e irse para casa ya ligeros. Ya. E como ves a canteira? Bien, Sí. bien, hay bastante. O sea, hay muchos chicos, tanto en nuestro club como en el Ourense Atletismo, que también tienen muchos. Entonces ahora mismo a nivel provincial hay mucha gente y al haber mucha gente, pues está claro que en la cantidad va a salir calidad. E tendes tamén deporte adaptado. Tenemos. O sea, que isto a integración é bestial, é maravillosa, é enriquecedora. Sí, tenemos aquí un grupito que, bueno, sí que llevan ya años entrenando con el grupo de sub-14 y muy bien, se lleva muy bien. Entre los dos interactúan, los dos grupos. Y luego sí que tenemos otro grupo ya un poquito más profesional, que, bueno, ya son competidores a un más alto nivel y, bueno, sí que esos entrenan un poquito más tarde. Pero el grupito que está aquí, la verdad que a todos nos enseña muchas cosas, la verdad que sí. Cando unha rotonda para esta xente que o dades todo, levades anos e anos no deporte en Ourense? Para cuándo? Pedímolo, unha rotonda, unha estatua aí. Ah, bueno, ok. Nada, Non fai falta, no hace verdade? falta. Nosotros con estar aquí y que los chicos lo pasen bien, ya, Ver o futuro. ya es suficiente. No, no necesitamos mucho reconocimiento, la verdad. Bueno, contádeme, que especialidade fixestedes vos hoxe aquí? Altura. En que consiste? En pasar un listón. Ai, que nos perdimos. Estuvemos grabando aos compañeros, porque sodes tanta xente que non demos chegado onda vos. E vos entrenastedes igual, xa fixestedes todo, verdad? Sí. Por hoxe. Moitas veces eu tuve que esperar un pouquiño porque eu estuve facendo peso e logo fun a hacer altura. O sea, que tes que andar aí cambiando, primeiro fas unha Sí. modalidade, despois outra. E que altura? Como pasades así por atrás? Como é o tema? Saltando con la pierna o saltando de culo. E por que gusta tanto? Por que vos gusta isto? Porque es muy divertido y hay que aprovechar saltos para mejorar. Claro, é que vades mellorando en cada salto. Xa merendastedes ou aínda vades merendar agora? Eu non merendei. Non? Yo sí. Pero hai que repoñer forzas. Sí. Xa fixestedes por hoxe ou aínda tenes que facer outro deporte? Dar la vuelta final, que es 500, un 500. Ah, tenes que ir correr? Sí. Ai, eu casi vou pasar, que eu acabo de correr ahora cos compañeiros. Claro, e xa deixaste esas cousas todas recollidas? Sí. Bueno, xa estades pa outra. Cantos días entrenades a semana? Dos. Dos. Mércores? E lunes. Que hoxe é mércores e o lunes. Que tiña que vir a vervos un día, entonces. Así como facedes salto de altura. Y hay otros que entran el martes y el xoves. É unha cousiña, as monitoras que nos están vendo por aí, tamén corren as voltas con vos? No. Ai! É por que no? Pero muchas veces explican y eso sí. Ah, bueno. Pero dar las vueltas no. É que sabes que pasa? Que entrenan moita xente, entonces tamén se teñen que correr todas as veces non estarían nin enteiras as pobres. Que merecen un aplauso, ou non? Queredes as monitoras, verdad? É que para min é un papel fundamental o que facedes, míralas, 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 ai, claro, jolines. Se non estuveran, que sodes como unha familia, que o pasades moi ben. No. Bueno, claro. Bueno, a veces fedillamos máis uns con outros, pero eso tamén forma parte da familia. E se non, a familia perfecta non existe, existen as familias onde hai bullería, Claro. Desde sempre. Desde sempre. Desde sempre. Home, non. Mira, Mira, como sodes muchísimos, encantaríame saber o nome de todos, pero claro, é casi imposible. Imos saludar aí a Martín: Hola, Martín, hola, Maniotas, hola, Cris, todo por aí. Mira, a preguntiña que vos fixen antes, estades cansados? No. No. Pasádelo ben? Sí. Onde te pisaron por aí? Por aí. Pero estás ben? Sí. Estamos ben aí atrás. Sí. A ver, vos sodes especialidade fútbol, verdad? Sí. E non vos cansades, o sea que son... No. E onde temos o porteiro? Que eu vin por aí que... Ah, por aquí temos o porteiro. Non. Quiere ser portero. Ajá, y yo. O sea, que podedes variar, ou sempre sodes fixos os porteiros? Sí, somos los dos porteros. En que consiste un entrenamiento? Por exemplo, que facedes? Xogades un partido? Dan vos trucos? En entrenar y jugar partido, o sea, hacer para mejorar todo lo posible para mejorar. E que técnicas, que trucos de pasar a pelota vos enseñan? Non hai ningún truco. Sí. En los corners. Nos enseñan nuevos tipos de corners. Regate. É que, por exemplo, algún truco o do regate, como é o regate? A ver, atención. Ai, que mover moitos pés. Oh, ponme unha música aí. A ver, vamos facer todos un regate aí para que prendan todos en línea. Co balón. Ai, que me complejidade aquí el tema. Jolines, vamos allá. Se ao final teño que acabar entrenando. Entonces, viramos pa Martín e facémoslle aí un regate aí que ben regateades aquí el club. Bueno, pois tú fai así como fago eu, a bailar, a bailar. Non se cansan. É unha gozada. Ai, que gusto dá. David, parece un formigueiro esto. Un placer estar aquí contigo. Ya sabes que sempre aquí estamos a É que nos disposición. abriras as portas, a verdad que é un gustazo. Mirando facendo ficha técnica, tesme que dicir nome, cargo e a especialidade. Aunque, buf, tú podes ter... Buah. Bueno, yo soy David, el presidente del club, porque tiene que haber un presidente, que podría ser cualquier otro, pero bueno, Tocouche. me tocó por ser uno de los fundadores del club y aquí seguimos. Llevamos ya desde septiembre del 2010 dándolo todo. Coméntanos un pouquiño, porque nos anduvemos por varios grupiños, atletismo, ahora rematamos aquí en fútbol, non damos abarcado todo o que facedes. A ver, hoy en este día estamos aquí niños de atletismo y de fútbol. Estábamos el equipo Alevín B, el equipo pre-Benjamín, y están los niños de atletismo que son categorías sub-10, sub-8 y sub-12. Y también están los niños de atletismo adaptado, que están completamente integrados con el resto. Vexo que tamén sodes un gran equipo de monitores e monitoras, non? Sí, la verdad es que a nivel monitores tenemos muchísima suerte porque la evolución del club ha ido un poco de la mano de la gran gente que hemos tenido a nuestro lado siempre. Y eso hay que conservarlo, evidentemente, es un lujo. Bueno, eu voume aquí un pouquiño de la triqueira porque eu sei que cando vades por aí algunha competición que hai nas escolas, o Club Deportivo La Purísima, todo o mundo dice, ojito que aí se preparan moi bien. O sea, aquí veixo que vos divertides, pero tamén entrenades en serio, non? A canteira é forte. Sí, a ver, nosotros tenemos el objetivo siempre de que los niños hagan deporte, ese es el objetivo básico. Pero luego hay niños que quieren hacer deporte buscando el rendimiento y nosotros también tenemos que dar respuesta a esa demanda, porque esa demanda existe y cada vez más, porque hay niños que han ido evolucionando muy positivamente y ahí estamos para acompañarlos a donde haga falta. Nos vamos a campeonatos de España, a donde haga falta y en el momento que haga falta, y ponemos los medios necesarios para ello. Eso que che iba a dicir, contades cas familias, vos como club, como facedes? En grupo, en equipo, supoño. A ver, en los desplazamientos normalmente las familias colaboran siempre, sobre todo en los sitios más cercanos. Cuando hay una competición muy lejos y es un campeonato gallego, un campeonato nacional, no, el club asume el desplazamiento y los niños, y trasladamos tanto a monitores como a entrenadores con sus respectivos sitios de alojamiento y con su manutención. Asumimos nosotros el coste. Que traballón hai detrás de todo esto, eh? Sí, la verdad es que sí, pero bueno, es un trabajo muy agradecido, primero porque vemos evolucionar a los niños, que eso para mí es la satisfacción más grande que hay, Y segundo, porque ves que un proyecto que empezó con un equipo de 11 niños a fútbol sala hace 14 años, pues que ahora somos 14 equipos de fútbol, 700 licencias en todo el club y, bueno, es algo por lo que sentirse satisfecho. Pero ya te digo, lo que más, no, más satisfacción nos provoca es ver a estos niños crecer y cada día ganar más seguridad en ellos mismos. É que están gustosísimos, gustosísimas. Foi un placer. A verdad que últimamente en Maniotas estamos entrando en lugares maravillosos. Que a xente dice: "Ai, a juventud, a juventud". Está maravilla. A la juventud lo que hay que darle es la posibilidad de hacer deporte y de hacer actividades sanas, y la juventud es juventud y es una maravilla ser joven, y los que estamos toda la vida rodeados de jóvenes, quieras que no, algo se nos pega. Querenlle chocar, Martín, choca aí, Martín. Ai. Bueno, xentiña, temos que marchar para casa. A auga, ao final, non a poden catar, pero mira que me metía nela. Martín, vaya caloraco que acabamos de pasar. Ainda non chegou o verán. Estamos en la primavera, que la sangre altera. Ai, o que nos queda. Sí. Bueno, pois acabamos de ver a este grupo tan numeroso, este clube tan numeroso, e como sempre entonces imos de facer a entrevista. Hoxe temos con nós ao presidente do Club Deportivo La Purísima. Hola, David, que tal? Hola, buenas tardes. E temos tamén a Iago, que é o capitán do equipo xuvenil. Que tal, Iago? Hola, buenas tardes a todos. Hola. Pois nada, estamos moi contentos de tervos aquí con nós. Queríamos que nos contárades un pouquiño como é formar parte deste proxecto que nos dicías que mova tantísima xente. Tendes ahora mismo 700 membros. Pues la verdad, como os comentaba ahí en el vídeo, para mí es una gran satisfacción el haber empezado de nada y ahora tener pues ese volumen de niños y es una ilusión y un aumento de motivación cada año el ver que esto sigue creciendo y que cada vez más gente quiere acompañarnos. E no teu caso, Iago, levas no clube toda a vida, dende moi pequeniño. Sí, prácticamente se puede decir que llevo casi toda la vida, porque llevo desde Benjamines, que es cuarto de primaria, en el club y nada, solo tengo palabras buenas acerca del club en ese sentido. E como se vive eso desde dentro? Comparte eso que nos dicían estes nenos, do ben que se pasa? Sí, sin duda, porque es todo con niños, muchos niños, niños de tu edad, al final acabas haciendo amistades y conoces a gente y lo pasas bien y obviamente también los monitores y entrenadores, etcétera, ayudan tanto al desarrollo técnico y deportivo como a pasarlo bien y a disfrutar y a pasar un buen rato, que es, yo creo, lo más importante en estas edades. O emocional, o que eu digo que, claro, dicen: "Conchi sempre va moi de flower", pero que o lado emocional é tan importante que a veces na escola non se dá abarcado, porque non hai nin tempo, e aí é como o que digo eu na reportaxe, deixan os libros, deixan a un lado o que é o lado formativo, risas, compañeiros, cos que se levarán mellor ou peor, pero de bo rollo. E a mí encántame, a verdad, que ver eso. O lado emocional está moi cuberto ca vosa labor, David, o que facedes aí, realmente. A ver, yo realmente creo que el deporte a nivel emocional aporta muchísimo a los niños, sobre todo a nivel autoestima, a nivel interacción social, que hay niños que a veces tienen más dificultades para interaccionar socialmente con otros niños, y el deporte eso, notas cambios increíbles en los niños, de cuando empiezan a cuando acaba la temporada, los lazos que establecen entre ellos, y la verdad es que es muy satisfactorio dedicarse a esto. E logo, como vedes o feito de tendes un montón de modalidades, desde atletismo, pero hai tamén fútbol, deporte adaptado? En que momento vos xurdiu esa idea de xuntar un pouco todo? E como afecta isto aos nenos? Refírome, moitas veces o mellor empezan nun deporte e a base de ver o outro ou o que sexa, deciden probar e ven que outro se lles dá mellor ou que lle gusta máis. A ver, realmente el club empezó teniendo fútbol sala, como os comentaba anteriormente, pero según fueron surgiendo diferentes demandas, nosotros nos fuimos adaptando a la demanda un poco. Surgió el tema del atletismo, empezamos con atletismo. Surgió la posibilidad de integrar a niños con algún tipo de discapacidad, incorporamos esa modalidad. Tuvimos también anteriormente la modalidad de baloncesto y de voleibol en otros años. ¿Qué ocurre? Que, claro, inicialmente el club estaba muy centrado en lo que es el centro educativo de La Purísima. Pero claro, conforme fue avanzando y fue creciendo, pues ya ahora mismo pues hay niños de todos los colegios de Orense, incluso niños que no son de la propia capital orensana, que son de pueblos de la periferia. Entonces es un poco eso, y ahora estamos planteándonos incluso el iniciar otro tipo de modalidad porque nos lo están demandando y lo valoramos. O sea, nosotros estamos para servir al deporte y a los niños que quieren hacer deporte, y hacemos lo que haga falta para ello. Ves? Porque tú decías, que equipo adestras ti? A cales, os pequechos? Eu, ou non? Tú non, tú participas. Sí. Eu pensei que se estaba entrenando, digo, é capaz, non? Aproveitas eso tamén, David, un pouco? Ou... A ver, ao mellor nenos e nenas que pasaron por aí que despois poidan quedarse? Ya de hecho, tenemos entrenando a niños ya dos jugadores del equipo senior, no, tres jugadores del equipo senior, un jugador del equipo juvenil. Este chico que tengo a mi derecha está... Apunta maneras, ¿no? Apunta maneras, por eso decía. No solo a nivel futbolístico, sino a nivel humano. Y claro. Nosotros al final, si vemos que una persona es educada, es correcta, tiene ilusión por lo que hace, es encima una excelente persona a nivel humano como es Yago, pues el lazo se lo tenemos echado hace tiempo y ya se lo hemos propuesto y se lo está pensando. No, mira tú, ¿dónde nace? Para mí sería un placer tenerlo en el staff técnico de la Purísima porque eso, como él decía, yo lo he visto crecer como jugador y como persona, es algo excepcional. Es, realmente, cuando me diste la posibilidad de traer a otra persona, después de pensar en los técnicos, pensé en Yago porque para mí es un ejemplo de lo que quiero que yo sea la gente del club, tanto dentro como fuera del campo. Non sei el que opina, pero mira que sonrisa me ten. Me voy a poner colorado. No, aquí solo se pon colorada eu, que son as hormonas aí que están a tope, suben, baixan, suben, baixan. O resto está de tranquilos, que yo la de emocional, pero eso, tú podes sonreír e... Sí, yo... vamos, como ya he dicho antes, solo tengo buenas palabras del club y también de David, porque llevo muchos años con él y entrenando, siendo... pues aprendiendo de él y de lo que sabe y bueno, lleva muchos años aguantándome y yo a él también, pero eso, que significa mucho para mí todo ese reconocimiento que me da y bueno, me parece que es un buen representante del club y de los valores que transmite. Claro, son portas que deixan abertas. Claro. Uh-huh. E a partir do club, que tipo de valores vos gusta fomentar? Non sei se vos fixades moito nos resultados ou se neste caso, máis alá dos resultados, están eses valores que vos dicides. Que é o que máis vos gusta transmitir a eses nenos que empezan pequeniños con vos? A ver, los resultados en la base yo creo que no es lo más importante. Nosotros consideramos que la formación es lo más importante. El conseguir que un niño, por ejemplo, no es activo en la competición, el conseguir que pase de ser estático a ser dinámico, que pase de esperar la pelota a ir a recibirla, que pase de centrarse solo en el balón y empezar a captar información de dónde están los otros compañeros, etcétera. O sea, a nosotros el resultado, evidentemente, todo el mundo cuando sale a jugar intenta ganar o quiere ganar, pero no es un fin, el fin primero, el fin. Nosotros, nuestro fin primero es el desarrollo y la formación del niño. Y que el niño aprenda a jugar en equipo y que el niño aprenda a entender el espacio, a entender lo que es el fútbol, a mejorar su orientación espacial, su ajuste espacio-temporal, pues bueno, esa serie de aspectos que tienen los deportes colectivos y que no son fáciles en estas edades tan tempranas. Fácil tampouco era ir saltar a valla, que non se me viu, que eu saltei as vallas, que iso non menos mal, é que Martín é un cielo, non me sacou, que gozada. Porque Adri, se me ves saltando a valla, valla. Aquí hai que meter todo nas reportaxes. Todo. O Martín é un pedazo de pan. Si eu como saltar con pértiga e teño que facer o ridículo así en fronte á cámara, tú tamén. Aquí non se salva nadie. Pa próxima, bueno, queda aí guardado nun archivo, non? Pódese quitar. A imaxen está. Pero eso que tamén vexo que independentemente de que o pasen ben e tal, que hai cousas que require a súa técnica, moita experiencia, moita práctica. Nunhas carreiras, a ver, sí que hai fama de que la Purísima son boísimos e boísimas, pero tamén hai moito esforzo detrás e moita aprendizaxe, non? Sí, evidentemente hay ciertas disciplinas en atletismo que requieren de un trabajo técnico y de una calidad a nivel conocimiento y control del monitor muy importantes. Y de hecho, cuando ves a un niño que empieza a lanzar o que empieza a saltar, de cuando empieza la temporada a cuando acaba, ves un cambio radical a nivel técnico gracias a la calidad de monitores que tenemos tanto en el atletismo como en el fútbol. Hablando de aspectos más técnicos, a lo mejor se perciben más en el atletismo, en esas especialidades tan técnicas, pero en el fútbol también, niños que a lo mejor no saben orientarse al recibir la pelota y que acaban combinando. Sabes onde máis o notei? No tema respiración. Eu fixen a carreiriña, eu non daba falado ao rematar, de verdad. E eles estaban tan Eles frescos. Sí, e tiñano controlado. E iso teño visto a veces en carreiras onde acompañas os teus fillos e fillas a facelo a nivel escolar, onde tamén participan a La Purísima, e dices, ves como os nenos que sí que fan atletismo e teñen esa técnica, como que respiran e o levan mellor, non se agobian, o sea, que esa aprendizaxe que é de recoñecer tamén, necesaria neste caso, aunque te apuntes por divertimento, tamén por despois decides se queres seguir ou non, non? Sí. Tamén. A ver, el tema de la práctica al final a nivel cardiovascular y a nivel respiratorio, la amplitud de la caja torácica y la cantidad y la disminución de la frecuencia cardíaca con el trabajo de la resistencia beneficia mucho a los niños, ya no solo para el atletismo, sino para la vida normal. Para subir una escalera y no fatigarte al llegar arriba. Y eso sí que lo comentan los niños. Y es que ahora ya no me canso tanto al correr Sí, que cuando foi unha juego en el pasada. patio. Y eso es un aspecto muy positivo. La condición física es maravillosa trabajarla y ver cómo evolucionan en ese aspecto. Cris, quédate co contacto, porque a próxima aventura que teñamos, Adri, xa nos enseñan a respirar e polo menos xa temos algo controlado. Ter un aguante mínimo e non parecer que vamos reventados. Conchi, Dime. que o meu é asma. Non ten nada que ver con eso. Pero eu non teño excusa. Eu non teño excusa, eu non daba entrevistado despois de, ostras, pero bueno, paréceme interesante a ter en conta que a calquera idade se pode aprender, ou non, David? Sí. Pois entonces, toma nota. Pois temos que irnos de aventura, probar de todo. Veña. E de feito ti, Adri, así como profe, eu quería che preguntar, notas aos nenos cando fan deporte, pois eso, que como que melloran tamén en habilidades sociais, este tema de respiración supoño que tamén lle sirve para xestionar o estrés? A ver, evidentemente, o tema de socializar, cando xa xogan nun deporte colectivo, nótaselles un montón, porque sí que son moito máis abertos, están acostumbrados a moita interacción e incluso nos deportes que son individuais, cando van a competicións, teñen que relacionarse con moita xente, teñen pois, compañeiros, porque aínda que compitan uns contra outros, son compañeiros, e sí que se lles nota, nótaselles un montón. Pero, sobre todo, despois, a nivel confianza, de verse capaces de moitas cousas, bueno, creo que axuda moito, é moi positivo a nivel social, a nivel estudos, tamén axuda a relajarse de outra maneira, sí, aí nótase. Sí, das unha patada ao balón, en plan, ¡buah! Pal de matemáticas, ¡buah! Sí, ai, teñense que desafogar de algún xeito, ou non? Sí que facedes. Bueno, dejo la duda en el aire, pero Todo pode ser. hay niños con muy malas ideas, sí. Eso seguro. Non podes contar ningunha, así que se che corra agora. E que lle dicimos entonces pois a esa xente que nos vexa, a eses nenos ou, bueno, a calquera persoa que teña ganas de probar, xa sexa o atletismo, xa sexa o fútbol, onde vos poden atopar, como os animaríades? Respondo yo. Te dejo a ti. Bueno, pues a cualquier niño o niña que no haga deporte y que quiera hacer algo y quiera divertirse y quiera pasar el rato, pues me parece que La Purísima tiene una gran oferta, tanto a nivel futbolístico como a nivel atletismo. Y sin duda, lo van a pasar genial, van a aprovechar su tiempo y van a crecer, lógicamente, en el ámbito deportivo y en el ámbito personal. Y bueno, yo creo que es difícil que alguien se arrepienta de tomar esta decisión, porque al final el deporte es algo muy necesario en nuestras vidas y complementario, y en un club como el nuestro, yo creo que, vamos, nadie puede tener queja porque todo lo que busquen lo podrán encontrar. Que ben vendido, eh? No, moi ben. Ves, emocional, que ao final é o que pode e o que avanza. Sí. Algo que añadir, David? Poco hay que añadir. A ver, lo que hablábamos al principio, nuestro club es un club que da la opción de tanto el que quiere practicar deporte y disfrutar del deporte como el que quiere buscar un poco más el lado competitivo. Y claro, nosotros como club tenemos que dar respuesta a ambas. ambas cuestiones. Evidentemente, en la base nosotros buscamos que el niño adquiera el gusto por el deporte y nos centramos sobre todo en que disfrute, en que aprenda, en que interactúe, como bien comentaba vuestro compañero, y que gane autoestima, seguridad en sí mismo, que aprenda a compartir, que en un vestuario, que cuide su material, que ordene su material, que muchas cosas. Los deportes colectivos aportan muchísimas cosas y los deportes individuales, cuando se trabajan tan colectivamente, también. Tamén. Ves? Maravilla. Ai, que ricos Maniotas, por favor. Non me digades. A verdade é que estou moi contenta con toda esta xente que me traedes, as cousas como son. Escollédelos moi ben. Chicos, moitísimas gracias por estar hoxe con nós. A verdade é que foi un placer. E nada, estaremos pendientes a ver se incorporades esa nova modalidade, eso que nos apuntabas. Moitísimas gracias. Gracias a vos. Gracias a vosotros. E agora, antes de seguir, porque eu teño a miña chuleta aquí, sí que é certo, pero xa nada máis empezar, salteima. Porque eu tiña que empezar dándolle as gracias, bueno, tiña, nadie me obliga, pero bueno, a ver, o certo é que sempre lle damos as gracias a Open Host, porque sen eles nada de todo isto sería posible, e a maiores dicirvos que si vos gusta o que facemos, que temos Patreon, que vos lo deixamos por aquí, e que nada, que uns cartiños sempre nos veñen moi ben para poder seguir facendo isto. E agora xa sí que sí, vou dar paso á seguinte reportaxe, que neste caso a fixo o meu compi Adrián. Non sei se nos queres apuntar algo. Esta vez, por desgraza, non puiden facer tanto como me tería gustado nesta reportaxe. Fíxena, eh? A reportaxe quedou moi chula, pero bueno, ahora cando vexades de que é, entenderedes por que eu, por motivos máis que obvios, non puiden practicar ese deporte. Pois vamos alá, vamos vela e comentámolo con vos. Sandra, contanos. Xogade cas motos. Que é xogade cas motos? Xogade cas motos é a oportunidade que lle damos aos máis cativos de vir e probar unha moto de competición para saber se realmente lle gusta. E vai parecer unha pregunta un pouco tonta ou redundante, pero por qué? Por qué? Ao final trátase de acercar un deporte que parece como moi elitista a xente de máis a pé, a xente que está un pouquiño máis perdida, que non sabe como empezar. Aprenden os rapaces. Que facedes en xogade coas motos cando montades un evento? Realmente non é unha clase, realmente o que intentamos é que eles disfruten. Si ti o primer día que subes a unha moto disfrutas, vas a querer volver. Dende que idades empezan aquí en Xogade coas motos? No Xogade coas motos, entre os 6 anos xa cumplidos ata os 15 anos. O sea, claro, son cousiñas moi pequenas. Sí. É como ensinarlle a un cativiño de 6 anos. A veces enseñan os goles a nós. Hai perigo igualmente, para os pais que saiban. Perigo, mira, se ti vas xogar ao fútbol, tes a posibilidade de romper un pé, verdad? Pois aquí tes o mismo. Os rapaces van moi protegidos, levan mono, casco, pódense facer daño, pero pola calle... Como en todos os deportes tamén, claro. Se poden caer. Aquí, este non é o único evento que tedes, non? Nos, aparte do Xogade coas motos, temos un campeonato propio de velocidade. Este ano volvemos, estuvemos en Monterroso, estamos en San Cibrao, que é a segunda do ano, dentro de 15 días na Laracha, que xa está completo, en Betanzos, nas Pontes, en Vilagarcía, creo recordar, se non me quedo atrás, hai un par de concellos que chamaron, pero bueno, todavía non están cerrados. Cal é o obxectivo final, o voso? Aspiramos a que a maior parte destes cativos se queden practicando motociclismo. Demostrarlle tanto a pais como a nenos que é un deporte super bonito e que vale a pena quedarse nel. Unha mensaxe a eses pais que estarán dicindo: Dios, Sandra, a carta aos Reis Magos vaime salir moi cara este ano. Que lles podemos dicir? Eu creo que todos sabemos a que viñamos cando viñamos aquí. Leo, véxote enfundado no mono, con todo. Que levades na moto? Llevamos las botas para no resbalarnos de los más o menos pedales, pero que no se mueven. El mono por si nos caemos, para no rascarnos y no hacernos daño. Y que se nos cae esto enriba. El casco para no lastimarnos la cabeza. ¿Por qué estás aquí? Vi la actividad de las motos y como llevaba queriendo montar desde hace los 5 años, pues le dije que me apuntara. ¿Qué tal la experiencia? Bastante bien. Es bastante parecido a la bici, pero va más fluido. A partir de agora, sí. A pedirlle a moto Reyes, ¿no? O cuando tenga 14. Para mí, creo que todos los niños piensan lo mismo que yo, que para el año que viene se repita como esta. Moi ben, e non che dá moita calor todo isto? Estou aquí agarrando isto, queda un pouco así mal pa entrevista, pero é que se nos vai vir enriba. Vénsenos o deporte en riba todo. Non dá moito calor todo eso? Calor da, pero luego al quitarlo, pues ya vuelves a estar como antes. Xa, genial. Sudas poco, pero Que motos che gustan máis a ti? Motocross. Motocross. O sea, e os teus pais encantados, entonces. Bueno, alcaldesa, moi rápido, non che vamos a roubar moito tempo, pero queríamos saber, ahora que estábamos aquí vendo todo o evento, por que este evento de motos? Creemos que é unha iniciativa diferente, en San Cibrao estamos apostando moito polo deporte e creíamos que as motos pois é algo novedoso e a idea é pois continuar porque estamos vendo que ten moita Funciona, verdade? moita participación. Visto, vai tocar repetir, non? Sí. Porque, bueno, estamos vendo que todos os nenos se baixan dicindo "Cando volvemos, non nos chegou a nada". Quen sabe si dentro duns anos teremos campeóns de San Cibrao que estén Non sei, representando. xa non aspiramos a tanto, pero por lo menos a que, bueno, a que vexan si lles gusta e tamén a que aprendan a conducir unha moto. Os agradecemos moitísimo este tempo que nos adicaches. Nada, vos que viñerades, porque, oye, pois é bo tamén que facedes unha labor de difusión, sobre todo polas redes, e a nos, bueno, pois eso ven, por suposto que sí. Moitísimas grazas, Gracias alcaldesa. a vos. Es la primera vez en moto de calle, pero en cross ya monté muchas más veces. Vamos, tú xa eres un experto das Sí. motos. Xa te vexo aquí co casco. Tremendo casco chulo que te mandas, eh? Y los guantes, pues la moto llevo casi 2 años conduciendo una moto. En serio? O sea, vamos, Sí. que xa te manejas sin Con problema. 6 empecé. Carai, non che deu moito medo a primeira vez que montache en moto? Sí, andaba un poco despacio, pero después ya la segunda ya iba rápido, rápido. Planteaste algún día competir, verte ganando por aí? Puede que Pode sí, ser. puede que no. Que é o que máis che gusta da moto? A mí lo que más me gusta de la moto es el motor porque es lo que hace que ande. Que tal a experiencia coa moto? Ben, a mí gustoume moito, sobre todo en pasalo ben. E cóntame, era a túa primeira vez coa moto? Sí, era a miña primeira vez coa moto. Que tal a experiencia? Dá medo? Non dá medo. Os monitores axudan tamén, non? Sí. Vas repetir? Sí. Moi ben. Pois nada, parabéns polo diploma e a seguir divertíndose coas motos. Moitas grazas por atendernos. A ti. Non sei cantos nenos van pedir unha moto a mamá e a papá. Eu o máis cerca que estuven de pequena era a moto das Bratz, pero bueno, a ver, sabes? Ojito. Non sei. A ver, é algo que dixeron moitas veces, non só lo dixo a cámara, sino que non lo dixo despois por detrás, dixo, é que veñen moitos que dicen despois, é que queren motos. É como, claro, lévalos aí, pásano ben, todos salen rindo, super felices, como non van querer? Home, tan chuli, a min a verdade que tamén me daban ganas, eh? E a velocidad, que xa lle ten que gustar, eh? Tan chiquitines, aí xa parecen de MotoGP, Dios mío. Que Eu de maravilla. verdade vos digo, faltounos por preguntarlle a pais, porque como levan os fillos ali, venos ali coas motos e están tranquilos. A verdade é que se portan moi ben e teño uns monitores que están súper, súper atentos, pero a min dame, porque se emocionan, eh? Claro. Bueno, xa facer un bo acompañamento, me refiro que se un neno ou unha nena tamén che reclama un pouquiño que lle gusta o mundo do motor, o mundo da velocidade, claro que unha sempre tira para atrás, pero é escoitalos e acompañalos, e a veces dosificar un pouco os teus medos, inseguridades e ir acompañando ás crianzas, como non como debería ser, como Claro, debe ser. e ao final eles son moi conscientes, decíannos que os profesores, os monitores que están ali, que compiten e demais, non tuveron isto. Entonces, claro, agora como que o levan aínda máis ao personal de dicir, vou acompañar estes cativos para que aprendan, para que vexan se lles gusta, e, oye, si de verdade van a salir de aquí ao mundo da competición, que polo menos leven un aprendizaxe desde moi a base. E está moi ben. E que os pais non gasten en vano. Efectivamente, que non bueno. gasten 3.000 euros así de bromita. No, a veces, mira, veña, voulle comprar unha motiño, vou probar. Despois, vou a vender en segunda mano. No. Primeiro hai que botarse pa diante, claro. A ver, eu estou de acuerdo, Conchi, pero estalo contando como si fora... Ai, porque eu vime neso. O meu fillo, por exemplo, tuvo unha moto Que eléctrica de suerte pequeno, montou, non quixo... Bueno, tuven que quitar máis capelusillas do bolsillo, traballar bastante. Pero despois vendina, cando vin que perdeu... Claro. Porque moitas veces tamén empeza un pouquiño, veixo que por pais, nais, que ao mellor teñen ese gusto por a velocidade, queren iniciar o cativo, cativa, e despois, pois, vendes, e se non, pois, hai que aforrar e darlle gustiño. Bueno, pero tú pensa que así xa, pois, lévalos a probar, si lles gusta... Van iniciándose demais e unha vez vexas que é algo serio, pois dices, bueno, pois podo facer ese desembolso, pero si che poñen a moto de primeiras, o mono, o casco, pois claro, agradécelo. Ese primeiro acercamento, non? Ese primeiro... Claro. E a cantidade de cativos que levan un no directamente porque é moi caro. Entonces así, pois mira, pois podes probar. Claro. E xa no futuro, pois tes tempo para aforrar. E a min encantoume o neno ese que dicía que a él o que máis lle gustaba da moto era precisamente o motor. Ese apuntaba pa mecánico. É un máquina. É unha máquina. Os cativos ali eran tan... É que claro, ahora entendo por que che gustan tanto estas reportaxes, Conchi. Ai, é que é unha maravilla. Os cativos son graciosísimos. Énchente de enerxía. Sí. E despois que pureza, sóltanas así. Teñen cada salida, claro, sí. É gustoso. E tú tens que aguantar a cara de... E non che enseñan muchísimo. Sí. Unha barbaridade. Sí, nós tuvemos pouquiño tempo con eles porque evidentemente estaban en circuito, entran e salen, claro. E demais, pero sí, xa non lo dixo. O sea, que enseñan máis eles ca os propios monitores. Son moi avispaos. Bueno, que bueno, que boa actividade, que bo ollo, te veches aí. Que non viñan sen vicios. É que viñan sen vicios, efectivamente. Iba che dar aquí o micrófono, non collino como se fora Bisbal. Porque iso é moi importante. De feito, a hora de conducir, non sei, claro. Pero cando chegas á autoescuela é do primeiro que che din. É que cando aprendemos a montar en bici, pois o mesmo. Aprendemos de cativos e xa nos queda. Pois os pequenos, como veñen sin idea de nada, enséñales, esto funciona así, esto así, tal, fas esto, sin medo. Van sin medo a todo, ao que lles poñas. Chicos. Bueno, pois mira tú, claro, por iso era unha moto moi pequeniña, non podías montar nela. Ai, era chulísima, deume unha envexa. Porque eu dixen, a ver, igual sí, pero claro. Pero eu vía que estaban os rapaces que o estaban pasando ben, había unha ambulancia, había de todo, pero dixen, bueno. Unha ambulancia moi importante. Por unha vez vamos a deixar que o fagan os que teñen que facer o deporte. Adri, que sempre estamos reclamando, eu protexer os dentes e tú caixón seguro unha ambulancia. É que igual era moito, eh. Bah, era divertirse, seguro. Seguro que che daban tamén as pautas necesarias, igual que un cativiño. Segurísimo, claro. Pero claro, igual a primeira pauta é colle unha moto do teu tamaño, rapaz. Por exemplo, estaría ben. Como mola, sí, gusta. Xogade, era xogade coas motos. Xogade coas motos, non? Penso que sí. Sí, que xa que non poden vir, pois eso, facerlles public, teñen varios eventos, sale aí no vídeo, pero bueno, podedelo encontrar na súa páxina web, tamén teñen un club de competición, entonces teñen a súa propia competición e demais. Buscado en Instagram @xogadecoasmotas, saben portugués. E o seu club é VF Timing. Encontrados aí en Instagram, sen problema. Moi ben. Canta xente traballando polo deporte, verdad? Mola, porque eu digo, Dios, a cantidad de horas estuvemos aquí con invitados que dan as súas clases, despois van e entrenan, teñen os todos os días, non sei se sería capaz. Bueno, sí, se te pos, se che gusta. Claro, ao final pódese. Dedicaste, pero chicos, bueno. Despedimos o programa entonces. Ai. Hai que ir a outra, hai que ter xa unha axenda aí preparada. Tú tela preparada? Eu sei que xa tendes preparadas por aí cousiñas. Teño moita cousa, moita. Bueno. Algunha de risco tamén pode ser. É de levar a Cris. De levar a Cris. De levar a Cris a todas as que queira vir que veña. Vale. No, pero pa facerlle así sorpresa, vale. Sorpresa. Recollo o testigo, vale, tomo nota. E nada, despedímonos entonces por hoxe. Vémonos no siguiente Maniotas, esperamos que vos gustara. Eso, se tendes algunha historia do deporte que nos queirades comentar, nos encantados de recollelas e de escoitarvos. Moitísimas gracias.